Amelia Vila forma parte da historia de Navia, coñecida pola súa mercería a carón da antigua escola da parroquia. Imos lembrar algúns aspectos da súa vida. Naceu en Samáns, a parroquia máis rural de Vigo, un 11 de marzo de 1938. Era a sexta filla de Domingos e Delia. A familia vivía da gandeiría. Domingos criaba vacas nos prados de Vilaverde, na ladeira do Monte Galiñeiro. Alá, polos anos 50, o goberno decidiu que había que construir un embalse para abastecer de auga Vigo, xusto nos terreos onde pastaban as súas vacas. Deste xeito, as expropiacións inevitables deron coa necesidade de deixar Zamáns e buscar un novo lugar, que atoparon en Navia. Que decir de Amelia en tan pouco tempo? Venme a memoria aqueles anos cando Amelia non estaba viúda, non tiña comercio, e a recordo na sala con a máquina de coser ali sentada e rodeada de telas dunhas sábanas que estaba a bordar, e como alá pola tardiña acercábanse a visitala Chiña e Fina e falaban das súas cousas. Eu estaba moi atenta ao que decían. Recordo cando, entre outras historias que las contaban, máis que contar, falaban das súas vidas, das súas situacións, buscaban os nomes dos que serían os seus afillados. E que, bueno, tamén recordo como nesa casa chea de nenos e de xente, cada ano e medio nacía un novo neno, que eu, por ser a maior, pois o recibía con moitísima ledicia, con ganas de coñecelos. Domingos mercou a casa en Navia a un alemán que deixaba Vigo, no Xuncal, xusto a carón da vía do tranvía de Baiona. Amelia tiña daquela 13 anos. Unha vez rematada a escola primaria en Zamáns, levaba algún tempo gañando uns cartiños co reparto de leite polas casas de Vigo. Amelia fora boa estudiante e quería estudiar no instituto, pero os seus pais non llo permitiron, logo dunha experiencia negativa da súa irmá Cándida, que sí disfrutou da oportunidade. Así que Amelia tivo que poñerse a traballar dende moi nova. Quiso aprender a coser e bordar e asistiu á formación destas labouras inicialmente cunha tía súa. Así, cos seus aforros polo traballo repartindo leite, mercou o que definiría boa parte da súa vida, unha máquina de coser Singer. Coa compra da máquina viña incorporada a formación específica para desenvolverse con ela na técnica do bordado e da costura. Aproveitou moi ben esta formación e comezou así a ocupar momentos da súa xornada bordando sabas, cortinas, roupa, ata confeccionando o seu propio vestido de noiva. Todos na casa tiñamos responsabilidades. Por exemplo, o de ter que subir a repartir o leite. Todos os días, domingos, festivos, exactamente igual. Acabamos de xogar, viñamos de xogar ou de facer tarefas da escola, do que fora. Nos chegaba o seu momento, había que subir a repartir o leite. Eso era unha responsabilidade de cada un de nós, todos os irmáns pasamos por iso, e era algo inevitable. Eso era un sentido de responsabilidade que teñamos que asumir, sí ou sí. E fixo amigas en Navia tamén relacionadas co mundo da costura, Chiña, Fina. Xa sendo unha moza, o seu pai decidiu montar unha carnicería en San Andrés, que atendeu a Amelia xunto ao seu irmán Gerardo. Pero esta experiencia non acabou de funcionar e pronto pecharon o negocio. Sería porque non era en Navia, se cadra. Hola, son Óscar. Amelia de sempre tuvo problema de que se quedou viuda moi nova e con moito traballo gracias a unha pequena mercería, pois foi capaz de sacarnos a todos adiante. E un recordo que teño eu desa mercería é que na tempada de Nadal sempre chegaban caixas e caixas de xoguetes. Era unha tempada moi forte na que traballábamos 3 ou 4 personas naquel curruncho tan pequeniño, uns cobrando, outros facendo paquetes de regalo, outros vendendo, e era increíble, porque ali non nos podíamos casi nin mover. Por certo, dita mercería de Amelia nunca tuvo nome, sempre foi a de Amelia.
Pois o comercio debeu non abrir cando eu tiña 4 aniños, 5. Entón crieime case ali. E unha das cousas que máis me chamaba a atención é que tiña debaixo do mostrador unha libreta donde iba anotando porque no comercio de Amelia se fiaba. E entón a xente podía facer as súas compras e comprar as cousas que precisaba e ilas pagando pouco a pouco. De feito, unha das frases máis famosas de Amelia que eu lle teño escoitado era: "Ti tranquila, xa me pagarás". Nesa época coñeceu a Sergio, un mozo que vivía en Castrelos, tamén natural de Zamáns, conductor de profesión, con quen casou e comezou a formar unha extensa familia de 7 fillos. Así, dende o nacemento de Mari Carmen en 1959, foi formándose na casa do Xuncal unha prole que se incrementou con Alfonso, Juan Carlos, Óscar, Miguel, Ana Rosa e Esteban. Tamén nutrida polas fillas da súa irmá Irene, María Cruz e Rosa e do seu irmán Gerardo, Pablo. Neses anos 60 e 70 foise formando un lugar de reunións frecuentes de nenos e nenas da parroquia no eido desta casa, os da Vía. Pódese dicir que había aquí moitas tardes de verán, case tanto ambiente como na Devesa. Amelia traballaba na súa máquina e dende a ventá ollaba para que ningún dos seus fillos ou amigos se pusera en perigo pola proximidade da vía do tranvía. A súa determinación nesta vida era clara. Ela non tivera oportunidade de estudiar cando menos un bacharelato e non quería iso para os seus fillos e as súas fillas. Traballaría todo o necesario para darlles esa oportunidade. Deste xeito, no ano 77, aproveitou a ocasión dun traspaso de mercería da señora Lola a dos Cabalos para dar o paso. Amelia, miña nai, sempre foi moi curiosa, especialmente con temas de xeografía. Góstalle moito ollar nos mapas que ten un atlas que ten por casa para localizar países e cidades que ven no televeso ou que lle contamos os fillos. Pero por circunstancias da vida, basicamente por ter moitos fillos e pouco diñeiro, non foi até unha certa idade de 50 e tantos anos que poido empezar a viaxar un pouco máis en serio. E foi ali cando poido cumprir o seu sono de visitar a familiares en Argentina ou en Francia, ou acompañado de algúns de nós, os fillos e fillas, poder visitar sitios tan bonitos como o norte de Galicia, como Asturias, Andalucía, Madrid, Euskadi, tamén mesmo visitar cidades estranxeiras como Londres ou Lisboa. Pese ás desconfianzas dos seus, non te metas nese lío. Non vas poder pagar a mercadoría. Tomou a decisión e emprendeu o camiño para facerse cargo dese comercio que pronto formou parte da realidade social de Navia, a de Amelia. Os primeiros anos foron os máis duros. Facer fronte a un negocio do que non tiña experiencia, ir pagando todo o que había no local xunto coa reposición. O máis terrible, xusto comezando o negocio, Sergio sufre unha enfermidade cardíaca que acaba co desenlace fatal. Amelia, viúva con 7 fillos, algún deles xa estudiando noutra cidade, non mudou os seus plans de tirar para adiante co comercio, non permitindo que ningún deles tivera que virar os seus proxectos de vida. O cariño que a parroquia mostrou con Amelia e o seu comercio fixo que poidera tirar para adiante e pouco a pouco ese pequeno espazo no baixo da casa de Primitivo foi ocupándose con máis e máis mercadoría. Amelia diversificou o negocio e pronto vendía, ademais de botóns e fíos, roupa, xoguetes, papelería, lixivia e calquera outra cousa que a veciñanza precisara para vestir, para xogar, para decorar ou para atender as necesidades escolares. De todas as cualidades de Amelia, se hai que destacar unha é a súa capacidade de escoitar e conversar, de tranquilizar nas situacións de conflicto e de animar e facer ver o lado positivo da vida. Amelia, no seu comercio, escoitaba paciente os problemas de moitas veciñas, suxería actitudes positivas, restaba importancia ás asperezas. Deste xeito, co traballo constante no comercio e na máquina, foi sacando adiante a súa familia.
A mercería de Amelia foi unha parte moi importante da vida da nosa nai. Con frecuencia nos recorda emocionada como coa morte do noso pai, pois todos os clientes da mercería e comerciais de Joaquín Bobillo, por exemplo, falaba moito del, axudaron a nosa nai para sair adiante e que o negocio funcionara para soster a familia. Hola, yo soy Esteban, el pequeño, el repugnante niño con la comida. Recuerdo de pequeño que, bueno, como yo era así, que no me gustaba mucho lo que me ponían en el plato, pues que me sentaba a comer y no me gustaba. Entonces mi madre lo que hacía, pues era dejarme la comida en el plato y hasta que no me la comiera, pues tenía que estar ahí sentado, podía estar toda la tarde y que no me podía levantar de la mesa. Entonces, claro, como mamá tenía que irse al comercio, pues tenía la ayuda de mis hermanos que cogían pues la comida y la tiraban no sé dónde, la verdad, y no recuerdo bien qué hermanos eran. Y entonces pues con eso pues chafaba y por la noche pues estaba el plato sin la comida en el plato. Xa con 87 anos, o seu principal orgullo é manter unha grande familia moi unida, con 10 netos e un bisneto, que reúne todos os anos polo Nadal ou cando haxa ocasión. O que a fai máis feliz é saber que os seus están ben. Amelia mantén viva a súa perenne actividade, coser coa súa Singer, mercada hai máis de 70 anos, e que continúa funcionando de maneira perfecta. E segue sendo unha fantástica andarina. Gústalle moito dar paseos pola cidade, polos montes ou polas vilas próximas. Sempre que ten ocasión con algúns dos seus fillos ou sobriños, non dubida en escoller destino. Mamá, onde imos pasear hoxe? A San Pedallo, que sai que non vou.